Cunca chea de letras. Darlles forma, darlles vida, aplaudir as súas piruetas. O almorzo. Pedín café con leite a camareira e trouxome unha cunca chea de letras e unha culler por se me viña entollo de remexer. As letras eran doces, eu tiña fame e decidín comelas ata fartarme. Mais tiñan vida, eu achegaba a boca e elas fuxían. Eran lenas e dondas, as máis das letras sonrían en colores de bolboretas e chanceaban. Cando eu quería pillalas, elas voaban. Brincaban ao seu gusto sobre o mantel, xuntándose en palabras que puiden ler. Amor e pan, casa, escola e camiños, Nica e Iván. O N perseguía o I de Iván, movendo o seu rabiño como o dun can. O I sorría, anicando o seu corpo cheo de ledicia. Coa cunca xa baleira e o mantel cheo, acordei que debía manterme atento aquela leria que enfiaban bulindo letra tras letra. Cada auga, despertar cada sentido e gozar coa luz da calma. Cantiga do libro Elexías de Luz, quinto curso. Bebía una goma blanca.
María Victoria, co galego nestes beizos? Defender a nosa lingua coa prosa e máis co verso. Alumnado de cuarto e quinto. A miña relación con Galicia e a miña opción pola súa lingua é simplemente unha historia de amor. Escribo no mencer. Escribo nesta hora cando o mencer chega aos mons cristais a loumiñas incertos, palabras peregrinas. Faleivos da liberdade e, contra vento e marea, enfronteime coa censura para dicirvos que era un dereito inalienable falar na lingua galega.